Falamos agora da Operación Encaixe, levada a cabo polo Grupo de Información da Comandancia da Garda Civil da Coruña e o Servizo Marítimo Provincial, que deu como resultado o desartellamento dun grupo adicado á pesca marítima empregando supostamente artefactos explosivos. 7 persoas foron detidas como presuntas autoras dun delito contra a flora e a fauna e outro de tenenza ilícita de explosivos. Esta operación iniciábase no mes de abril deste ano ante as sospeitas de que unha embarcación de pesca marítima profesional con base en Corcubión empregaba métodos prohibidos para a súa actividade. Durante os rexistros levados a cabo no transcurso desta operación, as autoridades atoparon ocultos nun garaxe da vila coruñesa de Cee 140 cartuchos listos para ser empregados, 37 detonadores con mecha e outros 20 cartuchos no porto de Corcubión. Pois 7:48 minutos e temos que falar dos calotes e sobre todo das estafas do amor, porque ben sabedes que son as que máis dano fan, e temos outra aquí en Galicia. É unha estafa do amor que deixou en perdas 700.000 euros a súa vítima. E como contactou con ela? Pois os ciberdelincuentes o que colleron é contactar pola red social Facebook. Aí comezaron a falar, embaucaron a vítima e ollo, porque despois comezaron a pedirlle cartos para facer unhas viaxes que así se coñecerían en persoa. Pois ao parecer estes ciberdelincuentes xa están localizados polas autoridades, pero as autoridades tamén, Yaiza, poden darnos as claves para non caer neste tipo de calotes, non? O mellor que podemos facer para non caer nestes enredos é practicar o que se coñece como os 3 Ns. Mirade, non dar información nunca a ninguén a través dos medios digitais ou telefónicos. Se nos contactan a través das redes sociais, por mensaxe de texto ou por chamada para pedirnos datos e, sobre todo, se nos apuran moito, con moita urxencia para que lles deamos, o que están facendo é meternos esa presa para que non reflexionemos moito sobre que estamos compartindo datos sensibles e así dárllelos aos ciberdelincuentes. Yaiza, imagino que estes estafadores buscan pois un perfil de persoas non determinado, que eles pois consideren que é máis doado que caian nos seus enganos, non? Ese perfil de persoas adoita ser persoas nunha situación vulnerable, digamos. A idade non ten tanto que ver, porque tanto poden ser xente de 30 como a xente de 70. O que si ten que ver é a súa situación persoal, porque fíxanse en persoas viúvas, solteiras ou divorciadas. Sí que é verdade que, a pesar de que os rangos de idade non importan moito, é máis sensible a xente maior. Por qué? Porque canta máis idade normalmente teñense máis aforros ou máis capital, e despois a xente que non é nacida na era digital e, polo tanto, son menos conscientes dos riscos de internet. Total. Pois, afortunadamente, en Galicia temos unidades especializadas en ciberdelitos e unha delas é a unidade Milladoiro, e queremos xa falar cun dos seus axentes, con Óscar Ourille. Óscar, moi boas tardes. Moi boas tardes, Rocío. Bueno, xente, a verdade é que cada vez vemos máis estafas do amor que saen á luz e chámanos a atención, porque os calotes do amor para os ciberdelincuentes non é un xeito inmediato de recoller os cartos, non, porque realmente eles necesitan un proceso de elaboración desta estafa para finalmente poder roubar as súas víctimas. Efectivamente, Rocío, na maioría dos casos, cando nos referimos a diferentes organizacións criminais que operan con este tipo de calotes, os estafadores previamente soen obter todo tipo de datos sobre a víctima a través de certa enxeñería social e nutríndose ao mesmo tempo de algunhas conversacións que manteñen con elas, non, por diferentes canles, ben sexa por WhatsApp ou por email, que é o máis común. Para cometer a estafa tamén usan unha identidade falsa ou un perfil falso na web, sabe?
a relación de efectividade ca vítima. Claro, a xente, que a verdade é que esta estafa tamén ten unhas características moi especiais, porque estamos falando de moitos cartos que pode perder a vítima, como neste caso que falábamos 700.000 euros, e despois tamén que as vítimas, no momento de que se dan conta de que foron estafadas, cústalles denunciar o calote, non? Sí, porque, a ver, aparte que neste tipo de calote non existe unha forma exacta de evitalo, dado que entran en xogo os sentimentos de amizade ou incluso de enamoramento das persoas, non? Estas persoas están predispostas en un principio a entablar este tipo de relacións a través de internet. Entonces, a veces, pois, é bastante difícil que un familiar ou incluso nós facerlle ver que esa persona non existe e que non é real. A xente, que caso? Tivemos aquí preto de nós que a súa unidade lle chamara especialmente a atención, así, de xeito breve. Bueno, a ver, sin poder aportar datos precisos a un caso, pois hai casos nos que personas ou que maiores que se senten soas ou divorciadas ou incluso viudas comezan unha relación en internet, que é un medio novo para eles, pois creen que esa persona existe. Entonces é bastante difícil facer ver a esta xente a determinada idade que esa persona, que ese perfil que eles contactaron, que lle conta cousas, que ele lle contou a súa vida, que esa persona lle contou tamén a súa vida, pois facer ver que esa persona non existe. Ese é un dos principais problemas. Por eso moitas denuncias destas pois non chegan a ser denunciadas, pola propia vergoña da vítima de dicir que se enamorou de outra persoa que non existe, neste caso. Pois hai que denunciar sempre a xente, porque é moi importante, sobre todo para que cacen, para que cacedes a eses ciberdelincuentes que tanto dano están facendo. A xente Óscar Ourille, da Unidade da Garda Civil do equipo Milladoiro, especializados en ciberdelincuencia, moitísimas grazas por estar esta tarde connosco na Hora Galega. Moitas gracias, Rocío. Pois aquí estamos para apoyarvos e intentar evitar este tipo de calor. Sabémolo. Grazas. Vila de Cruces prepárase para a castaña, unha feira moi querida, pero que alguén con mala idea quixo aproveitar para estafar os comerciantes. Estábamos atendendo aquí xente, chamaron por teléfono para ver se queríamos colaborar co libro da Festa da Castaña. E a Festa da Castaña aquí é unha festa que organiza o Concello e non suelen facer nada dese tipo porque é unha cousa moi pequeniña. Como tiñamos bastante xente, dixenlle se podían chamar un pouquiño máis tarde, e ao que colgaron mandei un WhatsApp no grupo que temos dos comerciantes de aquí do pueblo, xa chamaran a máis xente, entón mandei un WhatsApp tamén ao concejal, e dixonos eso, que era que eles non estaban facendo nada, que tendría que ser alguén que estaba, bueno, facendo pola súa conta, ou sea, suplantando a identidade, digamos. Cando colgaron, busquei o teléfono en internet e salía como se fora unha empresa de publicidade da zona de Coruña, pero non teño ni idea. Pois eu levantei o teléfono e faloume unha señora, pola voz parecía unha señora maior, e ofreceume facer con motivo da Feira da Castaña, unha publicidade nun libro. Atendina e tal, e doume varios precios. Andaba entre 50, 100 e 150, se non recordo mal. Pideume o nombre completo, e o DNI, e o correo meu e todo eso, pero xa non lle din máis. Desde o Concello recibímolo, como a noticia así un pouco picaresca, non? Pola parte do Concello, souber que chegar a un punto que o comercio tuvera que colaborar, xuntaríamos os comerciantes e dir, mira, temos este tema aquí, podemos fazer este tipo de traballo, e a partir de aí, organizámonos como sea. Pero nós nunca pedimos, neste sentido, nunca pedimos ninguna colaboración ao comercio. Isto non sei se considerades tomar accións ou medidas legais en contra desta xente que se abra unha investigación. Sí. Nos vamos a abrir unha investigación, claro. Isto é un tema moi grave. O que vamos a encontrar non o sabemos, pero a intención sí. O intento de estafas a pequenos comercios está a orde do día. Máis de media dúcia en Vila de Cruces levantaron desta volta o teléfono e o que din que fixo saltar a lebre foi que lles pareceu a oferta demasiado barata. A publicidade do libro máis o da cuña parecíame moi barato, entón eu xa foi cando empecé a desconfiar algo. Vos tedes un grupo de WhatsApp? Si, nós temos un grupo de WhatsApp aquí, os comerciantes de Vila de Cruces, e saltou a alarma por aí. Vos que vos puxestes de acordo e, de algún xeito, non fostedes estafados, que lle recomendarías a calquera comerciante que poida ser víctima dunha estafa como esta? Non sei, que dubidir sempre. A veces é difícil darte cuenta de que te están intentando estafar. Eu tendría medo, sobre todo para a xente maior, que a veces non sabe discernir o que é certo do que non e demais.